serio cuando te preguntas. Moi ben, Miguel Gallego, Televisión de Galicia. Boas, mister. Hola. Parabéns pola vitoria. E que valoración faz dun partido no que o Lugo foi un pouco de menos a máis, non? Sí, creo que esa é a definición clara do partido, de menos a máis. Tiñamos claro da dificultade do partido, da boa dinámica, da boa xeira na que viña Ourense Club de Fútbol. Creo que o falei na previa esta semana, creo que esa competición de Copa do Rei lonxe de ser un problema para eles, foi unha bendición, no sentido de que serviu seguramente para coller confianza e dar ese paso adiante en Liga, e sabíamos da tremenda dificultade. O noso plan de partido era intentar entrar con moito ritmo con balón para nos primeiros minutos ver si lles pasaba factura ese partido entre semana, e se non, ter claro que o partido se iba a resolver nos minutos finais, cando eles empezasen a pesar eses minutaxes da semana. E creo que así foi. Evidentemente a primeira parte nos costou moitísimo. Creo que se xuntou un mal día noso, sobre todo a nivel individual, evidentemente sen quitar mérito Ourense, cun bo facer do equipo rival, sin chegar, sobre todo na primeira parte, a ter o control do xogo que habitualmente queremos ter. E a segunda parte creo que cambiou, e unha vez máis creo que os cambios nos dan enerxía, nos dan o gol e nos dan a vitoria. O Lugo leva 5 vitorias, as 5 aquí no Anxo Carro e 4 en derbis. Parece que lle tedes collida a medida aos outros equipos galegos. Bueno, eu creo que é algo anecdótico, evidentemente queremos gañarse. Voltan a ser diferenciais no resultado final e na influencia que tiveron no partido. Sí, o que acabo de dicir o teu compañeiro, non? Creo que unha vez máis no transcurso do partido, creo que as solucións que se teñen desde o banquillo que nos dan os puntos, nos dan a vitoria. Creo que bueno, sí que cambiamos de dibuixo, xogamos con algo parecido a unha liña de 5, con Samanes e con Pastrana de carrileiros, con Gallajos e Amo e Ibaider neste caso nesa zaga para ter unha superioridade, porque o Ourense en fase defensiva un 4-4-2. Empezamos un pouco con Reniero de segundo punta, pero máis tirado hacia a banda para intentar xerar superioridades por dentro. Ao final non nos deu resultado o plan A, por dicirlo de alguna maneira, e na segunda parte xa salimos con extremos puros para ser un pouco máis verticais, máis incisivos, e creo que sobre todo despois a reconfiguración por dentro con Kevin Presa, Carbonell, Teofilovic e Unzueta, creo que aí demos que a clave foron os mellores minutos seguramente, tanto con balón como sin balón do Lugo hoxe. Bueno, din que o gol é a vitamina do dianteiro, imagino que Teofilovic vai ben servido de cara a este período de Nadal, non? Sí, moi contentos por el, todo o equipo. A verdade é que a xente que estaba no banquillo, agora o rematar todo o mundo estaba felicitando e dándolle a noraboa. É un xogador moi querido por todos, e a realidade é que xa viña xogando nos últimos partidos, xogou Pontevedra, xogou Osasuna, xogou Bilbao tamén, e hoxe o que vimos falando, creo que semana a semana cada vez entende mellor tanto o idioma como o que queremos, cada vez se coñecen máis. É un proceso que leva o seu tempo, a uns xogadores lle leva máis, a outros lle leva menos, pero desde logo que a capacidade que ten Teofilovic, sobre todo a esa enerxía que ten, desa xuventude de correr, de chegar á área, que seguramente nos estaba faltando no resto de partido, ou igual que, por exemplo, o partido de hoxe de Ibaider, non? Creo que temos unha serie de xogadores en plantilla por xuventude que necesitan un pouco máis de tempo, ou que necesitaron un pouco máis de tempo, e que seguramente agora a volta deste parón a afición do Lugo empezará a ver máis, porque consideramos que xa están preparados para ter un nivel constante e para rendir o 100% ca camiseta albivermella.
Boas, Iago, Saúl González para Babel Lugo. O primeiro, noraboa pola vitoria. Gracias. Non sei se eres consciente nestes últimos 3 anos da afección que notaba en falta ese gol, e hoxe tras o doblete de Teofilovic, os 5 tantos de Unzueta e Reniero, podes dicir que ese gol xa está de volta no Anxo Carro? Bueno, vamos a tocar madera, todavía queda moitísimo, pero evidentemente que creo que, bueno, só hai que ver os números do equipo, non? Que son os que están marcando os goles. Se me preguntas que prefiro eu marcar moitos goles a poder ser que este repartido, porque eso significa que bueno, que o equipo ten diferentes recursos para facer gol, non? Ti cando confeccionas unha plantilla, ou hai clubes que cando confeccionan unha plantilla buscan ter un home gol e poñer todas as esperanzas en que ese xogador teña un bo ano, non? Nós neste sentido temos 3 dianteiros con perfiles diferentes, aínda que na nosa idea de xogo pedimoslle moitas cousas en común. Creo que co paso das semanas estamos intentando buscar solucións para que podan non só xogar dous, incluso os 3 xuntos, que seguramente en breve pois tamén o empezaremos a ver. E bueno, e despois darlle tamén esa incidencia ou pedirlle esa incidencia aos extremos, medias puntas e demais xogadores, non? Hoxe vámonos ca idea de que temos gol dianteiros, pero seguimos sendo un equipo que a realidade é que adolecemos deso, non? Voume contento ca asistencia de Jorge, creo que son situacións e momentos clave para que os xogadores se solten, en este caso pois para nós os extremos tamén son fundamentais, e ao final isto vai de semana a semana ir crecendo como equipo dentro da mellora individual dos xogadores. Listo. Vale, gracias, boas festas.